para que viñedes, como eu vos digo, vos interrogades mentras eu admiro. No mundo enigmático que eres o segredo, eu canto pueril o que non comprendo. En Galicia hai como diferentes tipos de pedras asociadas ao son, non? Hai pedras que asubían, hai pedras que fan como ruidos estruendosos, e hai pedras, curiosamente, hai varias que falan. Non non é que a pedra en si fale, é dicir, o que neste caso é difícil saber, porque como non fala, digamos, hoxe en día, non podemos comprobar cal era o efecto, pero basicamente se cree que o efecto das pedras que falan é porque teñen un elemento de eco, é dicir, que teñen unha resonancia que fai que o son que ti emites, a túa voz, te é de volta. Entón dá a sensación de que a pedra te está respondendo. Entón, nese sentido, as pedras que falan, na maioría dos casos, teñen ese tipo de peculiaridade acústica. Aquí, nos textos que se conservan, que falan da experiencia de cando pasabas xunto á pedra e ibas falando, o teu son te volvía. Entón, a idea de que a pedra fala realmente é como que te devolve a túa propia voz, que tamén é unha cuestión poética moi fermosa, non? Esa idea de que unha pedra como un espello sonoro que te está devolvendo o que ti estás sentindo. Como unha brisa da alma, onda voluta que empuxa, fluorescencia que atrapa, esta armonía na bruma. O tempo queda atrás, non hai tempo máis alá. O tempo queda atrás, ven, camiñame. Que é un rango superior dentro dos litos, dos penedos, das lases que teñen algunha cualidade sonora, porque non é que zoe, non é que brúa, non é que pite, senón fala. Se fala é que ten entendemento. E está documentado, ademais, desde fai anos, que desapareceu esa capacidade da pedra, e ese misterio de por que a pedra deixou de falar, vincúlase pois cos novos usos e os novos tempos, non? A aparición das estradas, o cultivo do eucalipto, a concentración parcelaria que aquí se deu, se non lembro mal, no ano 64, e iso xuntouse coas inquedanzas que teñan actualmente, que teñen os veciños e veciñas da parroquia de San Xoán de Fecha, porque estiveron amenazados por un proxecto de crear unha zona para botar refugallo, para botar liso, no que eran os restos, que son os restos dunha canteira de seixo que hubo aquí na parroquia. Entón, xuntáronse esas dúas inquedanzas e tivemos unha experiencia maravillosa no sentido social, reivindicativo e ao mesmo tempo artístico.